Moi bo día. Como vedes, estou en un sitio singular. Sí, é un plató. É un plató do Instituto de Audiovisuais de Vigo, en Bouzas. Por que en este lugar? Porque o Día das Letras Galegas deste ano, a nosa homenaxeada, que aquí podedes ver, Begoña Caamaño, dedicou a súa vida á profesión do periodismo, da radio, da televisión. Convertiu a lingua galega nese instrumento habitual de traballo, pero ademais foi ese gran referente da divulgación da nosa lingua e da nosa cultura. Por iso, hoxe, desde aquí, do ámbito onde tanto traballou Begoña Caamaño, eu quero decirvos feliz Día das Letras Galegas. E, ademais, quero animarvos a que en todos os rincóns do mundo celebredes con intensidade o Día das nosas letras, pero, sobre todo, falade en galego. E os nosos fillos, os vosos fillos, os vosos netos, sempre unha palabra de agarimo en galego. Así pervivirá a nosa lingua 1000 primaveras máis. Feliz Día das Letras Galegas.